Manolo de Ferreiro, como se coñecía na parroquia, nace en 1916 nunha familia humilde. Era o máis novo de 7 irmáns e o recadeiro da familia. Xa de pequeno interesáballe moito crear cousas coas súas mans. Con 2 botes de leite condensado baleiros e un cordello de esparto moi delgado, de máis de 30 metros, dos que utilizaban os seus irmáns, atouno aos fondos dos botes. Deulle un deles ao seu amigo e veciño José Pérez e falaban como se fora un teléfono. Oíase perfectamente. Chegueino a comprobar cando, sendo eu rapaza, me contaba estas historias e nos fixera un para min e miña irmá. Era un xoguete moi importante. Daquela pouco sabía. De contado, estoupou a Guerra Civil. Chamaron a filas antes de alistarse, aos 20 anos. Este feito foi algo que marcou sempre a súa vida. Xamais o chegou a superar. Estivo en moitos frontes da contenda, onde esperaba a morte diariamente. Vía como caían os demais compañeiros e non contaba ser o escollido para se librar. Rematada a guerra, volte ao traballo. Ía dunha aldea a outra e dormía onde lle cadraba ou lle daban. Era moi amigo de Ánxel. Traballando na súa aldea, ofreceulle ir dormir á súa casa. Unha noite, María e a súa irmán Emilia argallaron unha boa trasnada. Como eles viñan moi cansos e dormían a perna solta, mentras a irmá tramaba do candil para alumear, María coseulles as camisas entre os dous ás abas. Pola mañán non foron quen de erguerse ata que a nai os foi soltar. A cousa non quedou aí. Ese día, mentres elas foron apañar a comida do gando para a noite, eles encheronlles a cama de ortigas que as fixeron sufrir moito polas vozas que lles produciran. Non lles quedaron gañes de máis festas. De contado, comezaron a ser mozos, rematando en matrimonio con María en 1941. O Ferreiro foi tamén gran inventor. Entre os seus inventos destacan 2 tipos de clorímetros para clorar auga, en traídas pequenas ou grandes. Foi a Madrid a patentalo. O primeiro recoñecemento déronllo na Feira de Mostras de Vilagarcía en 1978, con numerosas autoridades públicas presentes que ensalzaron a importancia dos aparellos. Non tiñan consumo enerxético de ningún tipo nin mantemento. Funcionaban polo seu propio peso coa caída da auga. Chamoulles Clorgua e deixa moitos colocados na provincia da Coruña e Pontevedra para as traídas de augas dos concellos nos que aínda seguen funcionando. Dame lume, Xoana, polo vertedeiro. Se non me conoces, eu son Xo Ferreiro. Firme nas decisións e consecuente coas mesmas, eu a súa filla Carmelina vivo na procura de seguir os seus sabios consellos. E, dentro das posibilidades, mirándome no seu espello. Non quero nin ver, eu teño un canciño larín con que xa me mantén. Un canciño non hai quen queira, larín con corre la ceixeira. No ano 1969 saín no tren destino a Suíza. Eu nin sabía onde quedaba este país. Saímos da Coruña ás 9 da mañá. Chegamos a Burgos de noite. Averióusenos o tren e tivemos que quedar toda a noite parados. Era o día 1 de febreiro. Recordo que era unha noite de xiada criminal.
Pensei morrer de frío no tren. Non había bocadillos, nin auga, nin sequera donde podela comprar. A mañanciña puidimos seguir viaxe ata Irún. Chegamos á noite. Unha vez alí baixamos do tren e leváronos a unha sala moi grande, onde había xente de toda España. Nos deron bocadillos, auga e café e fixéronos a revisión médica. Antes de pasar a fronteira, puxéronos unhas chapas con un número. Parecíamos becerros que hoxe tamén os chapean. Pasada a fronteira, nos esperaba outro tren. Que bonitiño era e tiña calefacción, e que ben se estaba. A mañán seguinte chegamos a Ginebra. Alí veu o revisor, miroume a chapa e colleume pola man e levoume a outro tren. Alí esperamos un pouco e pronto comezou a andar. Despois de 4 horas máis de camiño, cheguei ao lugar onde tiña que baixarme e veu o revisor e volveu a mirarme a chapa, sinalándome que me tiña que baixar. Doutra maneira non nos entendíamos. Baixei do tren e veu unha señora cara a min e díxeme: «Hola, mi chica, eu soy Carmen e vengo a esperarte». Levoume a unha casa que tiña 3 viviendas en cada piso, 4 habitacións, unha cociña e 2 baños. En cada habitación estábamos 2 chicas. Había de Andalucía, Navarra, Castilla, Extremadura, Asturias e Galicia. Na fábrica traballábamos 250 persoas. Había italianos, austriacos, alemáns, suizos, españoles. E despois de 5 anos traballando na empresa morreu o noso xefe de cáncer e deixounos a todos os traballadores 1 millón de francos suizos no testamento, diñeiro que nos entregou a súa filla. Fomos os 250 traballadores ao enterro. Le tiñamos moito afecto e nos invitaron a todos a comer nun restaurante. Pasada unha semana déronnos 500 francos. Unha compañeira miña que levaba 30 anos na empresa déronlle 3.000 francos, que equivalía a medio millón de pesetas daquela época. No meu grupo traballaba unha señora italiana que estaba toda contenta, se lle casaba unha filla. E con eses cartos fixeron unha festa moi grande e moi custosa. En Sicilia tiña costume de que despois da noite de bodas a sogra poñía as sábanas no balcón para que as viran os veciños e comprobaran que a noiva era virxe. Neste caso non foi así e a rapaza non o era e o marido a devolveu aos seus pais. En total foron 27 anos os que tardei en volver a casa. A miña terra chamase Galiza, en ela habitan gnomos e meigas. A miña terra é a máis bonita, está chea de montes e aldeas. Nacín un día de 1949, xa estaba rematada a guerra. A mí non me tocou vivila, pero ao meu pai sí. E como el mesmo decía, unha cousa é falar da guerra e outra é verse nela. Non vivín unha guerra, pero sí unha posguerra. A miña infancia pódese decir que foi feliz dentro de certos obstáculos que me tocaron pasar, como unha forte meningite cun ano de vida. Segundo me contaba a miña nai, foi moi longa e moi dura, pero supereina. Recordo que a miña nai pasaba moitos traballos no campo, cos animais e na casa para criarnos a nós. Daquela se facía todo á man, incluso as mantas e as nosas roupas. Na época dos meus pais se pasaba moita fame, requisábanlles os becerros, os queixos,
a fariña para facer o pan. Aínda así saíron para adiante. Con 13 anos tiven que sair da escola. Empecé a coidar as vacas. Día eu e máis 2 veciñas. As sacábamos a pacer, as muxíamos e ata facíamos o queixo nun cazo que levábamos ao campo. Neses tempos tamén collía berzas e facíamos nos o caldo. Outras veces, cando nos subíamos ás árbores, atopábamos os niños dos paxaros. Nos aproveitábamos deles e collíamos os ovos para logo facernos unha tortilla. Cando os meus pais viron que se era máis maior, deixábanme ir ao pobo do lado coas miñas irmáns a facer as compras. Eu aproveitaba e mercaba uns anzóis e cando levaba a pacer e as vacas poñíame a pescar troitas no río que pasaba polo prado. Recordo cando comecei a ir ás romerías da parroquia, o San Antonio de Mende. Celebrábase nun campo de carballos que tiñan centos de anos. Un dos carballos botaba flores brancas polo día da festa. Xusto ao pasar a romería marchitábanse. Din que se non se lle facía a novena ao santo, marchitábanse antes. Tivo que pasar algún ano máis ata que me deixaron ir a outras festas máis lonxanas, como ao Rosario de Cumbraos, o Carme de Vilasantar, as festas de Lourdes en Curtis. Nós nos xuntábamos todos os veciños e íamos e viñamos andando. Moitas veces o pasábamos mellor polo camiño a contos que nas propias festas. Foi con 21 anos cando tiven o meu único fillo. Andivera con mozo durante 3 anos, pero fun nai solteira. Como a outras moitas mulleres, pasei moitos traballos para criar ao meu fillo, soa naqueles tempos, aínda que os meus pais me axudaron moito en todo. Naceu con grave problema de saúde que lle descubriron aos 3 anos. Fomos a moitos médicos e gastábamos todo en medicamentos, pero non tiña remedio. Ata os 12 anos foi á escola, dábaselle ben, gustáballe, pero non podía moverse moito. Decideu, grazas aos ánimos das súas primas, facer un curso de correspondencia. Elixeu a informática. Estivo estudiando durante 6 anos e sempre sacou sobresaínte. Daquela eu lle encendía e apagaba o ordenador. Agora estou aquí escribindo os meus recordos. En outubro de 1962 marcho para a Coruña a traballar nunha casa. Non foi a primeira vez. No 44, con 14 anos, xa fora para cuidar unha nena durante 1 ano e medio. Daquela volvín á casa para traballar na fábrica de presas, onde estiven ata o despido masivo de traballadores. Primeiro estiven nunha casa durante 8 meses. Logo marchei ca familia Díaz. Con eles estiven 15 anos da miña vida. As miñas funcións eran as de manter a limpeza do fogar, facerlles as comidas, ir ás compras. Cando cheguei, o neno da familia tiña 4 anos, polo que cuidar do cativo tamén formaba parte do meu traballo. Aínda que xa entrara con 32 anos, nesa casa había cousas que descoñecía por completo. Ás veces a señora poñíame na lista da compra cousas como alcachofas, rábanos, berenjenas,
Como non sabía nin o que eran, lle preguntaba onde tiña que ir para mercar esas cousas. Donde las verduras? Pero Carmen, que no se ríen de usted. Pregunte si las tienen e espere a que se las den. No mercado seguía os consellos da miña señora. Había veces que os tiña diante de min e as vendedoras dicíanme: pero non as ve? A familia sempre foi moi respetuosa comigo. Por suposto, tamén eu con eles. Empezamos tendo unha relación de respeto que se converteu co tempo nunha relación cariñosa, sobre todo co neno, que quedaba comigo cando os pais se ían de vacacións. Durante os anos que traballei para eles, lles tiven dedicación plena, sen chegar a ter nunca vacacións, pero eles tamén o souberon apreciar, tratándome como se fose unha máis. Sempre miraron moito por min. Cando necesitei da súa axuda, sempre estiveron aí para axudarme. Recordo nunha vez que me puxera moi mala, levarme ao médico privado da familia. Este mandoume un réxime moi severo e gardar reposo. Meus xefes, para que eu descansara, contrataron outra muller para que fixera as miñas tarefas. En 1978 lle dá un parálisis a meu irmão, polo que tiven que volver á casa a cuidalo. Non volvín con eles, pero hoxe en día aínda nos temos un gran cariño. Miña nai naceu o 26 de decembro de 1896. Foi a maior de 13 irmáns. Comezou a traballar con 14 anos na fábrica textil de Présaras. Entrou na sección de teares e despois a mandaron para Branqueo. Ao pouco tempo a puxeron de encargada na sección. Vivía en Barbeito cos seus pais e irmáns e ia a Présaras todos os días. Recorría cerca de 7 kilómetros andando para ir a traballar. No traballo eran 2 quendas, de 6 a 2 e de 2 a 10. Cambiaban cada 15 días. Na guerra eran 3 quendas, polo que traballaban día e noite. Andaban por carreiros oscuros. Un veciño quiso asustalas, puxo un candil nun nabo baleiro e colgouno dunha árbore. As mulleres, cando viñan de traballar e o viron, asustáronse. O veciño dixo: é un nabo de lujo. Miña nai douse conta de que era unha trasnada e collendo unha pedra dixo: rapazas, collede pedras que o nabo de lujo arreglámolo nós. Era unha muller moi valente e con moito carácter, non podía con 2 ao lombo. Sobre os 17 anos xa quedou a vivir en Présaras, aínda que seguía indo a Barbeito os fines de semana. Tamén era moi adiantada para os tempos. Traballando xa de encargada, mandaba parte do xornal para a familia e parte de aforros, ata que un día, aínda non coñecera a meu pai, empezou a facer a súa propia casa. Foi na construción da casa onde se coñeceron. El era o carpinteiro. Tiveron 4 fillos, un deles morría con 2 anos. Cando estaba embarazada de min, en 1937, levaron presos a 2 de seus irmáns á matanza de Santiago. A miña nai fixo a promesa de que se volvían vivos á casa, chamáballe ao seu fillo Milagros si era nena, ou Salvador si era nena. Chámome Milagros, e casualidades da vida, caseime cun home chamado Salvador.
miña nai seguiu traballando hasta que lle chegou a xubilación. A historia repiteuse. Con 14 anos tamén entrou a traballar na fábrica, coincidindo os meus primeiros anos cos seus últimos alí. Tamén fun encargada e tamén na sección de branqueo. Recordo o frío que pasábamos en inverno, lavando os fios en auga casi conxelada e sin guantes. Pasaron anos. A fábrica traballaba moi ben, pero que se fixo a principal competencia unha fábrica moi importante na Coruña. O seu dono mercou a nosa fábrica para botarnos a rematar así coa competencia. Todos éramos moi antigos na empresa, por o que para librarse de pagar as indemnizacións nos propuxo renunciar voluntariamente aos nosos traballos, a cambio de contratar aos nosos maridos por nós. Botar a un eventual era menos complicado e máis barato. Como non houbo quen firmara, optou por modernizar unha pequena parte da fábrica e pechou o resto, co consiguiente despido masivo de traballadores. Isto sucedeu en abril de 1962. En decembro do mesmo ano arde a fábrica. A versión oficial di que foi unha bombilla do salón de branqueo. Desvanecía la bandera como fuma y espallada.